Lonxe do que se puidera pensar, a partida onte do barco encargado de inspeccionar o pecio do Villa de Pitanxo a Terranova non é unha boa nova para as familias dos 21 mariñeiros falecidos. Onte foi un disgusto case como cando nos deron a noticia. Porque é frustrante. É frustrante porque dis ti, pero por Dios, unha cousa tan sinxela que ocon a isto. O buque saíu do porto de Vigo sen autorización da Audiencia Nacional, que coordina a investigación. Si contaba co permiso do Ministerio de Transportes, quen contratou o servizo. Hoxe as familias enviaron un escrito ao xulgado no que solicitan o seu regreso a porto. Más que nadie, nosotros queremos que salga ese barco, pero tiene que ser cumpliendo todas las garantías. Una falta de respeto para estos 21 que siguen ninguneando a la gente del mar, siguen ninguneando a estos 25, 21 inocentes, a todas las familias, este gobierno. A bordo viaxan tres peritos, un nomeado pola Audiencia Nacional, outro da Comisión Permanente de Investigación de Accidentes e Incidentes Marítimos e un terceiro en calidade de observador da Axencia Europea de Seguridade Marítima. Pero faltarían un segundo perito xudicial e un de parte solicitado polas familias. Temen que esta xestión poida afectar a validez das probas que se recaben en Terranova. Esto está abierto una causa penal. Hay indicios de 21 homicidios imprudentes. No se puede andar jugando así con la validez de una prueba. Habrá más pruebas, pero ¿por qué se estropea así todo un trabajo, toda una batalla y ya más? ¿Por qué se tira 3 millones de euros de todos los contribuyentes? As familias aseguran tamén que hoxe intentaron contactar coa delegación do Goberno, pero que lles colgaron o teléfono. Pola súa banda, dende o Executivo Central defenden que cumpriron co seu compromiso. El Gobierno ha cumplido, el Gobierno ha puesto a disposición, ha montado todos el procedimiento administrativo que ha permitido que el operativo de salida del barco para Terranova sea posible. Por lo tanto, el Gobierno ha cumplido presupuestariamente con la dotación y con el operativo. Dende a Audiencia Nacional confirman que o xuiz Ismael Moreno non autorizou a saída do buque. Tamén que recordou ao Ministerio de Transportes que era o xulgado quen debía coordinar a expedición, a data de partida e os peritos que irían a bordo.